O Partido Socialista de Poio suspende o goberno do Partido Popular. Pero o seu voceiro Gregorio Agís, este primeiro ano de mandato de Ángel Moldes foi un tempo perdido para o municipio. O balance é claramente negativo. Si temos que describir con un titular o que representou este ano é un gran engano. Vemos que hai unha enorme diferencia entre o que se decía na oposición, o que se decía do goberno anterior, do que se iba a facer e o que se fai realmente. Hai unha enorme diferencia. Non podemos falar de festa, circo e propaganda, non? Digamos que é o que caracteriza o goberno actual. Agís chama a atención sobre o cambio na postura que asegurou experimentou Moldes ao pasar da oposición á alcaldía. A primeira medida foi subirse os soldos, a segunda medida que adoptaron foi contratar asesores e a terceira foi pedir 2 créditos. Isto, claro, bota por terra todo o discurso que mantiveron na oposición, un discurso tremendamente virulento, duro, co goberno anterior. Pro voceiro socialista trátase dun goberno presidencialista con escaso peso das concellerías. Cre Agís que os populares descoñecen por completo a xestión pública, acúsaos de falta de transparencia e asegura que aínda non puxeron en marcha ningunha iniciativa. Están vivindo da herdanza socialista, están vivindo dos proxectos que deixamos, están vivindo dos fondos europeos e dos diferentes iniciativas. Vemos que todas as obras que están en marcha son obras que deixamos firmadas do anterior goberno. A PO 308, os paseos marítimos de Raxó, o propio Ateneo que empezará agora, os núcleos tradicionais. Transcorrido este primeiro ano de mandato, dende o Partido Socialista advirten de que farán unha oposición construtiva, pero máis rigorosa. Pois facer unha oposición máis diría rigurosa, non sei se dura, pero desde logo poñer de manifesto as carencias que ten este goberno, que son moitas, e intentar comunicar á veciñanza que é unha oportunidade perdida, é unha oportunidade que pagaremos durante tempo. Os concelleiros socialistas acusaron o executivo de Ángel Moldes de falta de xestión en cuestións como a Illa de Tambo, o coidado do espazo público ou en materia de cultura e igualdade.